y este ayuntamiento lo hicieron con las piedras que sacaron de Sobrano. No. Home, supongo que por aquí eran leídas todas, sí. Estas de unas casas grandes, está buena. Guardaespaldas. Entra y sale, ¿no? Dice Cris, llega menos cuarto y a menos 5 se ha marchado. Sí, sí, sí. ¿Eh? Lo que pasa es que si cena hoy allí, ¿Dónde cena? ¿Dónde cena? en casa de Ah, sí. ¿Y cómo es que no está aquí? Mira, aquí Buenas tardes. Buenas tardes. Vamos que va a la inauguración. Vamos a poner aquí en el torre también. está nervioso el chaval y no le puede sacar la foto. Ponerlos ahí, ponerlos ahí. Sí.
excelentísimo presidente da Xunta, excelentísimo conselleiro da Presidencia, ilustrísimo director xeral, ilustrísimas autoridades autonómicas e locais, distinguidos señores e señoras que nos acompañan, membros da corporación, alcalde, é un historiador, biógrafo, con moitísimas obras, moito traballos no ensino tamén, estuvo nun convento en Padrón, e creemos que o pobo de Arzúa, pois, bueno, se lle ten unha calle co seu nome, pero debe quedar perpetuado como un dos fillos ilustres da vila, como moitos outros que hai tamén, de tipo religioso, como foi o padre Fray José Mourazo, un colonizador que foi un evangelizador que foi a América, e así moitos outros que iremos tendo en conta e recordando como fillos ilustres. Presidente, gracias de novo. Pobo de Arzúa, esta é a vosa casa. O presidente ten a palabra. Alcalde de Arzúa, señor conselleiro, autoridades e representacións, amigos arzuanos, donas e señores, eu estou por moitas razóns moi satisfeito de estar hoxe aquí. En primeiro lugar, porque estamos en Arzúa, que é unha vila exemplar, un concello ben rexido, como se pode ver en todas as súas manifestacións, e desexolle que continúe na liña en que está a traballar e que recolla todos os froitos da mellora das comunicacións, da restauración do Camiño de Santiago, que foi dos razóns da súa importancia histórica e de todo canto estamos a facer para mellorar a nosa casa. Como dicía o señor alcalde, como se dice que o casado casa quere, as institucións necesitan instalacións útiles, axeitadas e decentes. Creo que esta obra, a cual colaborou naturalmente con axudas a Consellería de Presidencia, está divinamente feita e felicitar tamén os que fixeron, e penso que é un elemento máis para contribuir a fazer dela a candidatura da nosa xestión, o mellorar as instalacións e os medios de acción do... E remato finalmente dicindo que as cousas se fan con ideas claras, coa cooperación de todos en grande parte e con ese senso de estabilidade, de continuidade que poden facer gala a Arzúa. O invitar os seus predecesores, o ter en conta os arzuanos están aquí e aló, pero todos forman un corpo común e un exemplo de como debe entenderse a vida social e política. Por eso tamén os felicito. Moitas gracias.
¿sabes?